co apoio dos veciños e das veciñas da Estrada. Con o vosso calor, o vosso empuxe, o que nos sostuvo durante estes 15 días traballando a reo. Detrás dos candidatos que formamos parte da cara visible desta lista, hai un equipo grande de xente. Un equipo de persoas que desinteresadamente, sin esperar nada a cambio, se uniron a esta causa, a causa de recuperar a Estrada para os estradenses, a causa de loitar por todos e por todas, para que os veciños e as veciñas volten a ser a prioridade. Dicíamos en moitas parroquias, levamos 4 anos sin que se faga nada. Levamos 4 anos de total e absoluto abandono. Ben, pois que sepades que con José Antonio Dono á cabeza, este equipo de persoas que hoxe nos presentamos ante vos, llevamos a dar a volta a esta situación. Vamos a recuperar a Estrada para os estradenses, a Estrada para todos e para todas. E o vamos a facer porque detrás hai un equipo, pero o máis importante, porque este equipo ten un proxecto feito dende a ilusión, pero un proxecto feito dende o traballo compartido, contando con todos e con todas, sen excluir a ninguén. Un proxecto que se basa en distintas áreas, que podestes coñecer ao longo de todos estes 15 días nas reunións que mantivemos con vos nas parroquias. Nos encontros sectoriais les presentamos aos distintos sectores e hoxe, como non pode ser de outro xeito, vos damos conta dele a vos, a todos vos. Un proxecto no que plantexamos que o Goberno da Estrada sexa honesto, que non haxa máis amiguismos nin caciquismos, que non haxa parroquias nas que nos poidan dicir aquí non entrou un camión do bacheo en 4 anos e outras que nos digan que sí que iba. Eso, dende logo, esas desigualdades é o único que fixo o Goberno do Partido Popular pola Estrada nestes últimos 4 anos. Incrementar as diferencias. Foi un Goberno que en 4 anos fixo que as diferencias entre ricos e pobres se incrementaran. E non falo do de Madrid, non falo do de Santiago, falo do da Estrada. Se fixo que se implementaran esas diferencias polas subidas notables de impostos, pero tamén polo trato desigual ás parroquias. Eso é o que temos que revertir, eso é o que llevamos a dar a volta entre todos. Un goberno honesto, un goberno transparente, un goberno que por primeira vez na historia da Estrada leva no seu programa a iniciativa cidadá, a iniciativa pola que todos os veciños e as veciñas que queiran que algún asunto se trate no pleno, o levará a pleno, estará en contacto directo cos veciños e cas veciñas. Un goberno que vai atender a todos e a todas, que vai a recibir na alcaldía a todos e a todas, sin que teñas que ser amigo do cacique de turno, sin que teñas que ser amigo ni bien recomendado por ninguén. Pois Antonio Dono, como fixo fai de 2007 a 2011, vai a recibir a todos e a todas. E con esa honestidade que ele caracteriza, con esa transparencia, llevamos a dicir ao Partido Popular, danos igual que fixeran a campaña sucia que fixeron, intentaron difamar a José Antonio, roubarle a súa autoestima, puxéronno, chamaron de todo tipo de clases e calumnias e foron difamando e dicindo que se José Antonio Dono chegaba á alcaldía íbamos a voltar atrás. Pois hai que dicir que salte claro, mirando de frente, foron dicindo mentiras durante 15 días, pero tamén dixeron mentiras durante 4 anos. Nos acusaron de moitas cousas que non eran certas e nós solamente vamos a demostrar por noso traballo. Con 4 anos destas mentiras vamos a contrapoñer 4 anos de traballo polos veciños e as veciñas, facendo que a cultura e o deporte chegue ao rural e que no rural todos teñamos acceso ao mesmo. Bonos para as familias en cultura e en deporte para que todo o mundo poida acceder en condicións de igualdade independentemente de cal sexa a súa renda. Medidas en educación para que os pabellóns dos colexios non estean infrautilizados. Hoxe contamos con infraestructuras importantes, con pabellóns importantes na Estrada, pero non se lle está dando uso adecuado. Uns se utilizan moito e outros se están desperdiciando. Eso vamos a regular, eso vamos a facilitar que todo o mundo teña acceso a un local no que poder practicar o seu deporte, no que poder levar adiante as súas medidas e actividades culturais. Eso é o que propón José Antonio Dono, optimizar os recursos e que sexan accesibles para todos, pero o máis importante, que o rural volte a ser importante para o Concello da Estrada, porque todos vamos ao Concello da Estrada, incluído o rural. E evidentemente dirédesme, está ben, a economía é o máis importante. Dende logo que sí, e José Antonio Dono o leva dicindo durante os 15 días da súa campaña. Leva dicindo que vai a ser unha das súas medidas prioritarias, pensar
nos veciños e nas veciñas, nesas familias que non dan chegado a fin de mes. Aí é onde vai a verse cal é a diferencia entre o actual alcalde e o alcalde que é José Antonio Dono, no apoio que van a recibir as familias nas iniciativas que se van a poner en marcha dentro do Concello. Esa sí vai a ser a gran diferencia, esa sí vai a ser a tónica que vai a marcar os 4 anos de goberno socialista. A prioridade volverán a ser os veciños e volverán a ser a través do apoio aos nosos traballadores, ás nosas empresas. Claro que sí, pero, dende logo, sin esquecernos de que é un momento complicado, é un momento no que non se lle pode poñer máis difícil ás familias. E iso é o que ten que ter en conta un goberno sensible, que estea cerca dos cidadáns. Non é certo, como quixeron facer a xente, creer a xente, que José Antonio Dono estea afastado da realidade. Está máis presente que nunca. Coñece a realidade mellor que ninguén, sabe o que lle contan todos os días os estradenses, porque os escoita a todos. Non fai distinción entre rico e pobre, os escoita a todos e a todas. E iso é a súa tónica de goberno, iso é o que o equipo que formamos parte da súa candidatura creemos e vamos a responder o día 25, cando despois de haber gañado as eleccións comecemos xa a pensar na execución do programa que entre todos e todas aprobamos, no programa que vai devolver, como dixen antes, a José Antonio Dono á alcaldía da Estrada. Ben, o dicía antes, eu non falaba nin de Rajoy, nin de Feijóo, non comparto as políticas que están a facer, non comparto para nada en absoluto, que están a afogar ás familias, á xente, aos traballadores, están a actuar contra eles, pero non vou a ser eu que o diga, porque xa non lo dicíades todos vos cando íbamos a falar con vos, cando íbamos a compartir as nosas propostas, as nosas iniciativas, as nosas visión e a nosa gana de traballar por vos todos os días. Por iso non vou ser quen eu fale de lá, vou falar do de aquí, vou falar do que vamos a facer cando cheguemos á alcaldía. E iso vai a ser compartir con todos vos as decisións de goberno. Nos reunimos coas asociacións e lles dixemos que queríamos que formasen parte do noso goberno. Queremos que formen parte da toma de decisións na cultura, na educación, nos servicios sociais para chegalos aos veciños e as veciñas, no deporte. Queremos integrar a todos. Basta xa de medidas ailladas, basta xa de tapadillos aillados. O que temos que facer é un proxecto conxunto. Non é momento de despilfarrar en campos de fútbol novo, non é momento de tirar os cartos en publicidade e propaganda, é momento de centrarse nos veciños e as veciñas. O que levamos dicindo 4 anos que nos intentaban difamar cando dicíamos que non era momento de campos de fútbol, o seguiremos dicindo no goberno. Vamos a pensar nos veciños e as veciñas, pero non é algo que fagamos solamente nos aquí. É algo que tamén facemos os socialistas a nivel da Xunta de Galicia, que tamén facemos os socialistas no resto das comunidades e no resto dos concellos de Galicia. Pero é algo que nos vai a trasladar, porque hoxe nos quiso acompañar aquí, quiso rematar a súa campaña, a campaña das municipais 2015 na Estrada, con todos nós, con o noso secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro. Efectivamente, quise encerrar a campaña dos socialistas e aquí sigo que se facer. A campaña dos socialistas de Galicia e quise tamén cerrar aquí con Dono, tamén con Dono. Levo recorrido Galicia neste mes e medio, intensamente os últimos 15, pero antes tamén. Miles de kilómetros. Escoitando moita xente, falando con moita xente. A política é moito de entender, escoitar, atender o que os veciños nos teñen que decir, para despois nos falar tamén. A veces na política escoitase pouco, non? E creo que iso é o que facemos os socialistas. Escoitar, atender, entender, poñerse no lugar de... En definitiva, saber como son os veciños e veciñas de toda Galicia. Esa Galicia real, non esa Galicia imaginaria que a veces nos queren decir que existe e que non existe. Esa Galicia que durante tantos anos sufriu e padeceu tanto dolor houbo en moitas familias. Falta de emprego, falta de ilusión, falta de futuro, falta de pensar no traballo para o que estamos aquí, que para traballar para os nosos fillos e os que teñen netos tamén para os seus netos. Neses kilómetros, falando con tanta xente, sempre hai no maxín
de todos os ciudadanos o recordo dos grandes alcaldes. Os grandes alcaldes das grandes cidades, pero tamén das grandes vilas. E fálase de Paco Vázquez, fálase de Xerardo Esteve, fálase de Bugallo, e fálase tamén de outros alcaldes de cidades e tamén de vilas. E hai un recordo impreso que o municipalismo, o goberno das cidades, o goberno de proximidade, é un goberno esencialmente socialista. Porque nós podemos ter cometido errores, non digo que non, pero neses 136 anos de historia que temos os socialistas, os maiores éxitos da sociedade, e aquí tamén en España, teñen o nome e as siglas do Partido Socialista. E iso non é mentira. E ademais dese recordo deses grandes alcaldes, cando se fala en Galicia de grandes alcaldes, son os alcaldes socialistas. Tamén hai un recordo do que pasou en 2011. En aquel momento onde a marca do Partido Socialista, digo, cotizaba baixa, pero tiña certas penalizacións que os ciudadanos interpretaron, eu creo que de forma equivocada, ainda que hai que decir que os ciudadanos nunca se equivocan. Pero houve moita xente por Galicia adiante que lamenta o que pasou en 2011. Ese frenazo que supuxo para moitas cidades e moitas vilas de deixar de ser gobernadas polos socialistas. E creo aquí na Estrada tamén, porque o que pasou despois de 2011 ou 2015, moitos concellos que pasaron a ser gobernados polo Partido Popular, houve sufrimento, desatención, costas que se llevaron os vecinos. Permanentemente. Porque foron anos moi duros, e seguirán sendo anos duros. Pero para eses anos eu prefiero estar preparado e arropado por alguén que me entende, alguén que me defende, alguén que non actúa como un delegado de un partido, dunha persoa de Santiago ou de Madrid, alguén que entende os meus problemas e que está disposto a loitar por eles. Eu creo que na Estrada vai a pasar eso. Por eso estou convencido que o próximo 24 de maio aquí na Estrada vai haber cambio. E ese cambio vai a representar dono. Estou convencido. En esa realidade de Galicia que hai cidades grandes, pero tamén hai vilas, como é a da Estrada, vilas que teñen unha parte importante urbana, pero tamén rural. Ten que haber xente que se preocupe precisamente deso. Que sepa entender a Estrada, que sepa entender a importancia que ten como cabeceira de comarca, que interiorice as súas comunicacións, pero tamén que entenda o rural, que entenda as necesidades dese rural que se está sendo abandonado, que non hai preocupación sobre él, que non se entende. Non é ese rural que vimos de fantasía do Partido Popular. Non é. É un rural que necesita axuda, que necesita servicios, que necesita atención. É un rural que se embellece, pero que tamén do cal fuxen moitos mozos. Esa é a realidade que hai en Galicia. Moita xente nova, preparada, que se marcha a outros lugares porque non ve que o seu futuro este aquí en Galicia. O seu país, donde nacemos e donde queremos vivir. Por eso esa preocupación por las zonas urbanas e tamén por la zona rural é unha preocupación constante para os socialistas. E por eso nós que entendemos o rural tamén queremos aportar as solucións que necesitan o rural. Pero hai que entenderlo. E o Partido Popular non entende o rural, ainda que pensa que sí. Interiorizo rural pensando nesas ideas que ahora andan a eso, e andarán estos días e hasta o domingo, con ese carreteo que fan, esa forma de facer política que pensamos que estaba desterrada, e esa sí, esa forma de entender as votacións, eso sí que é a Venezuela que criticaba outro día Feijóo. Esa é a Venezuela do Partido Popular, non é a nosa. Por eso nós temos que loitar nestas eleccións, por eso temos que sumar. Por eso temos que apoiar un proxecto que tamén que devolva a dignidade rural e tamén se apoie na importancia que ten o urbano aquí na Estrada. Por eso vamos a gañar as eleccións, porque vamos ser capaces de sumar a moitísima xente a este proxecto. Aquela xente que nun momento determinado pensou que había outro partido era a solución e que está profundamente arrepentida. Por eso eu teño moitas esperanzas postas nos concellos, nas cidades e tamén nas vilas como é a Estrada. Por iso a política é tan importante, porque fai cambiar as vidas das persoas. E agora, vivimos unha campaña, xa vedes que dura, donde falamos moitísimo, pero vivimos unha campaña, eu creo que chea de ilusión. Chea de ilusión. A mí o mundo municipal me apasiona. É onde nací e esa riqueza que me deu o mundo municipal eu creo que vou levar comigo toda a miña vida. E creo que non está mal. No mundo municipal é onde hai a tolerancia, donde sabemos distinguir que a veces a vida non é ni negro ni blanco, sino que hai moito gris, pero sobre todo onde nos encontramos ca xente a peito descoberto.
sin limitacións, sin muros, sin contencións, directamente un veciño día a día. E iso tampouco entendo o Partido Popular. Feijóo, nesta campaña estuvo profundamente estresada. E eu agora creo que hai alguna explicación para iso. Claro, votar 15 días en Galicia sin salir de Galicia para Feijóo é un sufrimento. Pasou moi mal. 15 días. Uau. 15 días sin sair de Galicia. Pensará el que un día pensaría, vaya rollo, eu quero sair pronto. Pero además dixo algunhas cousas que están para recordar ou para esquecer. Falou outro día, dice, chegou a pedir o voto aos moderados do Partido Socialista. Oye, non se deu conta que moitos moderados do Partido Popular estaban marchando. O que tiña que fazer era pedirlle o voto aos moderados do Partido Popular que se están marchando do Partido Popular porque se sinten traicionados. E fixo un chamamento a que volvan ao Partido Popular e obtivo unha resposta. Luís Bárcenas pediu o reingreso no Partido Popular. Foi chamado e inmediatamente pediu o reingreso no Partido Popular porque, como na casa, non se está en ningún lugar. Por eso que as campañas nos que a veces a xente comete moitísimas irresponsabilidades, dice moitísimas burradas, das que despois se teñen que lamentar. E esta campaña, como todas as campañas, teñen que estar cheas de ilusión. Teñen que estar cheas de un mensaxe absolutamente optimista, porque a xente necesita esa esperanza. Foi o que fixemos os socialistas. Por eso os socialistas estamos pedindo voto para as nosas candidaturas, para o noso partido, pero para uns alcaldes fortes. E creo que aquí na Estrada vamos a ter un alcalde magnífico. Vamos a ter un alcalde con voz propia. Vamos a ter un alcalde que sume e non que divida. A política é suma, non é división. Vamos a ter un alcalde que, ademais de todo eso, non lle dé as costas aos veciños. Que cando haxe un problema, aí este o alcalde para defenderos e protexeros. E, sobre todo, tamén ca elección aquí de Dono, vamos a ter un alcalde con corazón. Porque xa está ben de que non haxe corazón na política. A política é corazón ou non é? Ou non é? Pero ademais temos moito interés, todos, non só algúns, todos, porque cada voto na Estrada ao Partido Socialista e a Dono vai a ser un voto que nos permita abrir as portas da Diputación Provincial de Pontevedra. Sí, vai a ser así. Para demostrar, e é outra forma de facer política posible, que desde a Diputación se poden facer moi boas cousas polos veciños e polos concellos, que hai unha forma distinta de gobernar e que é posible, que non está escrito en ningún lugar que teña que gobernar o Partido Popular. E para iso fai falta axuda, apoio, ilusión e votos. Ese é o que eu vim a pedir hoxe aquí. Un voto claro, contundente, para que aquí na Estrada hai unha maioría suficiente que nos permita cambiar e facer as cousas como se deben facer. E un voto ao que nos vamos a pedir, que eu lle pido hoxe aquí, a aquelas persoas que votaron o Partido Popular fai 4 anos e que hoxe se sinten decepcionados, traicionados polas políticas que fixo o Partido Popular nos últimos 4 anos. A esas persoas eu les pido o voto. E yo pido con nobleza, directamente, para cambiar o noso país. E yo pido voto tamén a xente que se sinte de esquerdas, que se sinte profundamente de esquerdas. Eu yo pido voto hoxe aquí na Estrada e para todos os concellos de Galicia, un voto a un partido que é o Partido Socialista, que si queren cambio, lles dará cambio, pero que vai a ser o voto útil para facer ese cambio posible. A esa xente tamén lle pedimos o voto.
E aquí na Estrada pido voto para o Partido Socialista, para unha magnífica candidatura. E pido voto tamén para unha persona decente, que merece a pena e que todavía nos vai a dar moito máis do que xa nos deu no pasado, pero o mellor está por chegar. E ese futuro, aquí, na Estrada, ten un nome: Dono. Boas noites a todos. Moitas gracias pola vosa presencia aquí hoxe e en todos os actos que fixemos durante toda esta campaña. Quero darlle as gracias tamén ao noso secretario general, a José Ramón, porque elixeu a Estrada para cerrar esta campaña, porque sabe que na Estrada vamos a ganar estas eleccións e vamos a ganar con unha maioría aplastante. Xa non falamos de maioría absoluta, falamos de maioría aplastante. Tamén lle quero dar as gracias á miña candidatura. Como decía José Ramón, a candidatura é excelente. É certo, José Ramón, é unha candidatura excelente que se deixou a piel en esta campaña. Gracias a todos polo vosso traballo. Pero hoxe acaba a campaña. Isto acabase o domingo ás 8 da tarde. E, polo tanto, vamos a estar atentos. Porque sabemos con quen nos xogamos os cuartos. Sabemos como funciona este personal. E non lle vamos a deixar espacio para facer as cacicadas de sempre, as chapuzadas de sempre, os carrexos de sempre, os controles dos votos de sempre. Non lle vamos a dar espacio. Vámonos a estar vigilando hasta o domingo ás 8 da tarde. Quero tamén darle as gracias á miña familia por aguantarme. A miña actividade política, que como todos sabedes é unha actividade política de aficionado. Non sou un político profesional, pero que sí que a familia sempre nota estas cousas. E quero darlle especialmente as gracias ao meu fillo Pablo. Él sabe por qué, e todos vos tamén. Ben, aí estamos nunhas eleccións e o que toca agora é facer balance dos 4 anos que pasaron e facer propostas os 4 anos que vamos a iniciar. Esta foi a legislatura e o goberno da subida de impostos. Unha subida de impostos desconocida na Estrada. Foi a legislatura do deterioro dos servicios, fundamentalmente no rural. Foi o goberno da prepotencia e da arrogancia. Foi o goberno das privatizacións. Foi o goberno das mentiras, a gran mentira inicial de que habíamos deixado o concello arruinado. Só foi unha coartada para subir os impostos. E foi o goberno dos conflitos. Nunca, eu levo desde 87 de concelleiro na Estrada, xamais hubo unha legislatura con tantos conflictos como a que acabamos de pasar. Conflictos dos preferentistas, conflictos dos emigrantes retornados, conflicto do registro civil, o conflicto do IBI de lagartóns.
Non moveu un dedo este alcalde por nadie, absolutamente por nadie. Por lo tanto, cerramos 4 anos que son dos peores da nosa historia. O alcalde presume de haber aprobado o plan xeral. Como todos sabedes, como ese plan xeral foi feito sin diálogo cos veciños, ese plan xeral ten multitud de denuncias e no Tribunal Superior de Justicia. Incluso o alcalde e o teniente de alcalde están acusados de coaccións a funcionario público e o xulgado número 2 da Estrada está investigando que pasou cos informes do plan e por que non se incorporou ao expediente o informe do secretario titular do Concello. Por lo tanto, presumimos do que non hai. Presumimos do que non existe. E cando decimos que o plan xeral é un instrumento para o desarrollo do pueblo, sabémoslo todos, que ese é o instrumento. O que pasa é que temos un instrumento inútil neste momento, porque estamos pendientes das sentencias dos tribunales para poder poñer en marcha. Por que non executa ni unha sola actuación con este plan xeral, cando el di que está aprobado? Non a executa, porque evidentemente está aprobado pero papel mollado. E se mañán facemos unha actuación con este plan e hai unha reclamación de daño patrimonial, pode colocar ao Concello da Estrada nunha situación económica da que non sería capaz de salir en moitísimos anos. Por lo tanto, non hai plan xeral. Hai un plan, pero non é o plan xeral. Hai un plan con señores que queren ser políticos profesionales e que queren utilizar o plan e máis os veciños para dedicarse á política profesionalmente. Pero non lle vamos a permitir que eso sea así. Como decía antes, a subida do IBI da Estrada non ten precedentes na Estrada, pero que tampouco ten precedentes en ningún outro concello. Chegamos a unha subida dun impuesto, para que se me entenda, a contribución urbana dos bens, de máis do 100% sobre o imposto que había no 2011. E que quede claro, porque estes son capaces de acusarnos a nós de subir o IBI no ano 2016, que incrementaron con acordo plenario o valor catastral de todas as propiedades inmobiliarias do noso concello non 10%, o que vai a facer que no ano 2016, si non lo remediamos, que o vamos a remediar, teñamos que pagar un 10% máis de IBI. Por lo tanto, entendemos que o esforzo que se fixo nunha situación terrible de crisis que pasou todo o país, todo o Estado e tamén o noso concello, non se pode aumentar a presión fiscal desa maneira. E ademais, para qué? Para que se subeu o IBI? Para que se lle pide aos veciños que fagan semejante un esforzo económico? Para nada. Para abandonar o rural, para disminuir os servicios, para facer inversións inútiles, como campos de fútbol que non pideu nadie en este pueblo. Nadie. Solo 4 amiguetes da directiva do Club Deportivo Estradense. Pero nadie pideu en este momento ninguna inversión de ese tipo. E para eso se te pideu un esforzo aos veciños. Para pagarlle as luces, para eliminarlle servicios de mantenimiento de camiños, para eso se te pideu un esforzo. Pois mira, cando pides un esforzo aos veciños será para darlle mellores servicios e non para empeorarlos. Este foi un goberno que se dedicou a fazer inauguración. A primeira foi, que me doeu moito, personalmente, por iso non asistí. Foi a inauguración da nova traía de augas da Estrada. Unha traía de augas da Estrada da que eu, sendo alcalde, fixen o proxecto, da que eu, sendo alcalde, xestionei
co Conselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Touriño, do que eu, sendo alcalde, conseguín que quedase licitada antes das eleccións autonómicas e que ao final me veñen a inaugurar o Conselleiro de Medio Ambiente, que non había feito nada, o señor exalcalde da Estrada, Ramón Campos, o señor Palmou, o señor alcalde, parece que todos tiñan méritos, excepto que realmente fixo a obra e a levou á ejecución. Por eso non asistín a esa inauguración, nin a outras recientes. A Plaza de Abastos. A Plaza de Abastos, eu deixei concedido pola Unión Europea 1 millón de euros para facer esa obra. A día de hoxe, 4 anos despois, a obra está sin rematar. E dixen no debate da SER ayer, porque estaba a segunda planta ou a primeira ou a... me da igual, a que sea, con varias toneladas de escombro. Dixo, no, que estamos facendo obras para o centro de día. Está ben. Eso está ben. No, está cheo de escombro porque a empresa deixou obras sin terminar. E non se pode incorporar os placeiros adentro porque chove moito, sale por debaixo das portas a agua. E o máis preocupante, e que fixeron público estes días, que a Unión Europea todavía non pagou 1 millón de euros porque non o justificaron. E porque non o justificaron, porque fixeron unha chapuza que non hai por onde collela. A plaza está sin rematar. E sabemos todos, por lo menos os que fomos alcaldes, que os inspectores da Unión Europea non lle van a dar 1 millón de pesetas por esa chapuza. E iso é un problema, porque é 1 millón de euros que vamos a perder todos os canadenses por a negligencia destes pseudo-gobernantes que temos en este momento. A Casa das Letras. Inaugura a Casa das Letras sin libros. A Casa das Letras sin libros. Cando leva unha semana funcionando, a responsable da biblioteca entrega no Concello un informe de 2 folios cas deficiencias da biblioteca. E salen fotos publicadas por as persoas que a usan con sillas destas blancas nas que os que utilizan a biblioteca non alcanzan para ler na mesa. E que fixeron estos? Cortarlle as patas ás mesas. Espectacular. Espectacular. E a estas inauguracións hai que sumarme a cantidad de obras que levamos feitas estes últimos días. Isto é terrible, isto é inaguantable. Hasta as 10 da noite traballan as máquinas soltando asfalto. Fomos ao mitin de Ribeira e tuvemos que cambiar de itinerario porque estaban asfaltando a pista para o mitin de Ribeira. Pero claro, é imposible, 15 días é imposible, non? E fomos ao mitin de Ribeira e xa lle dixe, aquí ganamos seguro porque a pista que leva o colexio electoral está feito un desastre. Porque non dá para todo isto, non dá para todo. Si nos últimos 4 anos se houvese traballado o ritmo destes últimos 15 días, es que sería un espectáculo. Entón sí que escusábamos presentar as eleccións. É lamentable que cos tempos nos que estamos, en donde sabemos que a política esa pasou a historia, de que están aparecendo movimientos políticos que nos obligan a todos a poñernos o día, que veñan estes, que son xóvenes, e que me fagan a política dos alcaldes franquistas. É absolutamente impresentable que esta xente que se di xoven teña a facer campañas electorales como se facían fai 30 anos cando eu empecé nesto. 15 días, engañamos aos veciños
E despois nos tiramos 4 anos comendo ostras en Arcade, e lle pagar a Louzán, supoño. Bueno, veite saber, non sei. Pero isto non é o que queren os ciudadanos. Non pode ser o que queren os ciudadanos. Mirade, vamos a ver. A Estrada ten unha situación socioeconómica a peor que conocemos todos os que estamos aquí. A Estrada chegou a ter máis de 30.000 habitantes. Estamos, desde ese momento, na cifra máis baixa de habitantes da Estrada. Estamos a punto, se non correximos isto, de perder a categoría. Non chegamos a 21.000 habitantes. Perdemos 600 habitantes no padrón nestes anos. O censo de estraenses no estranxeiro incrementouse en 650 habitantes. Perdemos centos de empresas, entre 200 e 300 empresas nos últimos anos. Moitas delas son reconversións de empresa en autónomo. Perdemos afiliados á Seguridade Social. No último mes, no mes de abril, a Estrada perdeu 30 afiliados máis á Seguridade Social, éramos por 800 afiliados menos á Seguridade Social, desde que este señor é alcalde, que nos había prometido que iba a vir Blusens para o polígono de Toledo. Pois non ven Blusens, ahora é Mercadona. Pois a situación económica da Estrada é dramática. No último mes tuvemos 3 parados máis. É que é terrible. E por que pasan estas cousas? Porque temos menos empresas, porque temos máis parados. Por certo, a maioría dos parados son parados de larga duración e sin prestación de ningún tipo. Por certo, no primeiro cuatrimestre deste ano temos 50 familias máis acudindo a Cáritas. Mentras o alcalde come ostras en Arcade. 50 familias máis. Por que temos esta situación económica no Concello da Estrada? Porque non facemos nada. Non hubo política de emprego, non hubo política industrial, non hubo política económica, non hubo nada. É certo que, como non acabou o estudio de economía, o mellor non estudiou isto da industria. Pero é evidente que non podemos generar emprego e riqueza no noso pueblo se todas as obras, todas, se contratan con empresas de fora da Estrada. É que é imposible. Entón, o debate a ser diseñou que como era posible que non se contratase ninguna empresa da Estrada, como é posible que as dúas empresas da Estrada de obra pública tan pronto me funda alcalde cerraron. Como é posible eso? Por que non se contrata as nosas empresas? E dixeme, bueno, é que ahora hai que fazer concursos, hombre. E claro, ganan o millón. E 100 euros, pois non acertamos unha, tío. Porque, mira, chamas aos da Gürtel ou aos da Valencia que se din como se fai isto. Porque que non damos unha, non clavo. Siempre ganan por de fora. Mira como os rusos saben como se fai isto. Pois a ver, hombre, que son a colegas teus. Como non vas a saber como se fai isto? É de vista. É dicir, que contratan as empresas de fora e despois nos queren facer creer que son legalmente correctos, cando todos sabemos que non son, porque na primeira hora que contratou, que foi a la subvención que deixamos para arreglar a casa do Concello, o informe en contra do secretario por fraccionamiento do contrato. É dicir, que nos están vendendo cousas que non son. Deben ter unha fábrica de motos en China, porque isto de vender de motos é tremendo. Nos, cando empezou esta campaña, empezou unha proposta estrella. A ampliación da Alameda. Pois
Isto é tremendo. Ampliación da Alameda, esa era a proposta estrella. Eu vi outro día unha encuesta que fixo aquí en Faro de Vigo, non sei se que co tema da intención de voto e do reparto de escaños non me vou a meter, porque xa sabemos como se fan estas cousas. Pero a encuesta di 4 cousas. Unha delas é preocupación dos estradenses. O 70% dos estradenses, a primeira preocupación que teñen é o emprego. O paro. Bueno, o 12% non sei que, o 11% non sei canto. A Alameda non é preocupación dos estradenses. Ningún veciño da estrada dixo que a súa preocupación é que había que ampliar a Alameda. Evidentemente, os seus asesores, nós temos asesores, pero son todos aficionados da casa, pero este teñen asesores pagados, co diñeiro de todos, claro, co diñeiro noso. Teñen asesores, te voy a dicir, mira, isto da Alameda pinchou. Por qué? Porque eu fixen unha proposta. Cando ele dixo que a prioridade era ampliar a Alameda, eu dixenlle que non, que a prioridade era facer unha política industrial de emprego, porque é o que demandan os nosos veciños, que tiñamos que ter solo público e bonificacións fiscales para atraer empresas ao noso pueblo e facer un plan de emprego para que a xente que leva moito tempo no paro e non ten prestacións poida seguir sobrevivindo e non teña que ingresar en Cáritas, como dixen antes, como estas 50 familias que ingresaron no primer cuatrimestre este ano. Entón cambiou a súa visión, entón xa falou que sí que é certo que temos que ter solo público, pero agora xa vai comprar 40.000 metros cuadrados de solo público a un señor que o vende. Bueno, isto é tremendo, se non fora dramático, pois sería de risa. Nos propoñemos eso como primeira medida. Propoñemos que se cree solo industrial público. Necesitámoslo, non nos queda outra. Propoñemos que generar un sistema de bonificacións fiscales para que veñan empresas á estrada, porque se non a estrada, ca situación económica que ten, evidentemente, vamos a nosa desaparición total e absoluta. E non vou a falar das grandes infraestructuras que prometeu, eu non sei se vos acordades, pero prometeu crear o IKEA gallego en Lagartóns. O IKEA gallego en Lagartóns. Menuda tontería. O único que fixo foi aplicarlle o IBI aos propietarios dos terreos do parque e eso morreu aí e non se sabe nada de que vaya a haber un parque industrial en Lagartóns. E como eso a autovía e como eso a variante. Ahora ven aquí a ministra no segundo semestre do 2015. A recollida do lixo é no 2016, cando se empeza a pagar. Todas as propostas son despois das eleccións municipales. Eu lle dixen no debate, señor alcalde, esas propostas teñen a mesma credibilidade que as que fixo usted fai 4 anos. É dicir, ninguna. A estrada é un pueblo evidentemente rural. Temos 280 km cuadrados de territorio e temos o 60% da población vivindo nesos 280 km cuadrados. O mellor parque, a mellor Alameda, ou a Alameda máis grande de Europa. E non necesitamos en este momento ampliar a Alameda, porque os nosos traballadores están paseando por Alamedas de Suiza, de Andorra, de Francia, de Andalucía, do País Vasco, de todos lados, menos por a nosa Alameda. Os que van a Alameda son os seus amiguetes que viven como ele de todos nós. Pero nós, como decía, temos un rural moi importante, absolutamente abandonado por este goberno, E nós, e quero decir aquí, que nos planteamos un proxecto moi importante, que penso que vai a ser referencia para todo Galicia. Na Estrada, por suerte, contamos con un dos mellores centros de saúde do país,
de Galicia e de España, que así foi reconocido no último ano polos premios BIC como mellor centro de saúde de España e pola Xunta de Galicia como mellor centro de saúde de Galicia. E ao mesmo tempo contamos o mellor departamento, ou un dos mellores departamentos de servicios sociales de Galicia que eu contribuín a crear fai moitos anos. E nós o que queremos é plantear un plan socioeconómico ou sociosanitario para que estes dous organismos funcionen coordinadamente. Sabemos que temos un tercio de persoas maiores de 5 anos. Moitas delas que viven no rural e en moitos casos que viven solas e, como é natural, con moitos problemas de saúde. Sabemos que as condicións de vida son determinantes para a saúde das persoas. Sabemos que mellorar as condicións de vida dos ciudadanos disminuye o número de ingresos destes pacientes no hospital, mellora a súa calidade de vida e favorece que o gasto sanitario disminuya. Por iso queremos facer un plan experimental aquí, como xa temos feito outros moitos no Centro de Saúde no que traballo, e que é unha proposta nova. Porque é certo, este alcalde dice, que gastamos 400.000 euros en axuda no fogar. Perfecto, claro. E se estuvera outro partido, pues tamén nos gastaría. Pero que propostas fixe usted para as nosas persoas maiores? Que propostas fixe usted para os nosos alumnos das escolas? Que proposta ninguna? Simplemente se limita a manter o que nos creamos en moitas ocasións. E sábeno, aquí, os compañeiros como San Martín, como Espiño, como Suso Tallón, que foi o primeiro alcalde que tuvo o Partido Socialista da Estrada, que creamos, sempre fomos os que fixemos propostas, sempre fomos os que creamos novas infraestructuras, novas maneiras de atender os ciudadanos. Estes o único que fan é mantelas. Non teñen ni unha sola iniciativa, absolutamente ninguna. Só falan de diñeiro, de inversión. Se escoitades o alcalde, só fala do que invirteu e do que vai a invertir. Nada, ningún programa, nin para maiores, nin para a nosa educación, nin para a nosa sanidade, nin para os nosos servicios sociales. Nada, absolutamente nada. Un programa absolutamente vacío. Nós queremos devolverlle a dignidade ao rural. Por iso facemos unha candidatura na que a maior parte dos seus membros viven no rural, o 90%. E queremos tamén unha cousa moi importante, e que hoxe aquí comprobo que vamos por un bo camiño. A xuventude. A xuventude ten que defender o seu futuro. A miña xeración, pois, costounos moito chegar a onde estamos. A miña xeración estudiamos gracias exclusivamente ao esforzo de nosos pais e tamén a un sistema público de educación, senón houbera sido absolutamente imposible. E queremos que iso siga sendo así, porque senón non vai haber igualdade de oportunidades, porque senón nadie que non teña diñeiro para que o seu fillo vaya a estudiar a Inglaterra ou a Estados Unidos vai a ter posibilidade de que o seu fillo teña un futuro mellor. E eu me alegro moito de que hoxe aquí haxa moitos xóvenes e tamén por iso fixen o esforzo de que os xóvenes estén na miña candidatura. O mellor programa que se pode facer nun concello para os xóvenes é que os xóvenes sean concelleiros, lóxicamente. Pois xa temos o programa feito dos xóvenes. Bueno, non me quero estender moito máis.
porque a miña garganta tampouco aguanta moito máis. Por lo tanto, eu quero pedirvos o voto. Quero pedirvos non só o voto, sino quero pedirvos que convenzades a todos aqueles que cuidades de que nos voten, porque somos a mellor candidatura, unha candidatura espectacular, non hai comparación, que traballou e vai a seguir traballando hasta o domingo a noite para cambiar as cousas no noso pueblo. Unha candidatura de xente xove, unha candidatura de xente que ten formación, unha candidatura de xente que ten compromiso, unha candidatura que lle mira a cara aos ciudadanos, que non minte, que non ten nada que ocultar. Eso é o que nós lle propoñemos aos ciudadanos. Si temos o apoio, como eu creo que si vamos a ter, da inmensa maioría dos ciudadanos da Estrada, vamos a poder demostrar isto. Vamos a poder demostrar que queremos que o Concello sea a casa común de todos os estradenses, que non vamos a preguntarlle a nadie a quen votou, que non vamos a preguntarlle a nadie de que partido é, que vamos a tratar de loitar con os veciños. E vamos a facer o que digan os veciños, non o que digan os amiguetes, o que digan os veciños. E para iso vos pido voto. Eu non sou un político profesional, eu teño un traballo, ao que volvo cando teño que volver e que deixo cando teño que deixar. A Estrada non está para políticos profesionales que se gastan en propaganda o doble do que gastaba o meu goberno. A Estrada non está para eso. A Estrada está para ter un goberno razonable, sensato, honrado, traballador, con personas intelixentes, comprometidas e que van a ir a defender a vida de todos e o futuro dos xóvenes. Eso é o que nós queremos. Por eso vos pido o voto e estades seguros de que vamos a ganar. E máis, vámonos a arrasar, a ganar. Eu confío en Dono. Eu confío en Dono.